Alfonso Díaz, coñecido como Foni, era profesor de Xeografía e Historia no IES Illa de San Simón, en Redondela, até que se xubilou en febreiro deste ano. Fixo a maleta e en marzo comezou a súa volta ao mundo polas antípodas, a parte ancha da Terra. En 7 meses visitou 18 países dos 5 continentes habitados: Singapur, Australia, Nova Zelanda, Chile, Perú, Paraguai, Brasil, Argentina, etc., etc., e sempre acompañado da bandeira galega, a estreleira. Saíra sen billete de volta, así comeza o relato da súa viaxe. Só tiña billete de ida a Singapur e a Australia. Non sabía que ruta ia seguir, todo dependía das circunstancias. Eu fui un viaxeiro toda a miña vida, desde rapaz. Relata el que viviu a época da transición e que daquela xa se movía moito pola península. Logo fíxose profesor e o ensino, se algo ten, é disponibilidade de tempo. Foni collía 3 semanas e axuntaba cas vacacións de Semana Santa ou de Nadal para viaxar. Antes desta volta ao mundo xa tiña feito viaxes de aventura, de ir pola súa conta, e sempre gustou dos espazos naturais. Por exemplo, a África percorreuna prácticamente enteira, baixou o Amazonas, fixo trekking no Annapurna. Xa outras veces levara a bandeira consigo nas súas viaxes. De feito, na súa foto de perfil sacada nos 80, sae el coa bandeira xunto cuns masais. Desta vez, ao tratarse dunha viaxe longa, decidiu levala e ir facendo fotos polos sitios polos que ia. Ao principio sacaba a típica foto, despois foise volvendo algo máis serio. Cando xa levaba 3 ou 4 meses, cheguei a pensar que se cadra ninguén dera a volta ao mundo, ca bandeira galega, conta. Isto é o que escribía Sara Pardo para Nós Diario o 26 de novembro de 2023, unha reportaxe falando de Alfonso Díaz, Foni, este profesor que deu a volta ao mundo sen billete de volta, como acabades de escoitar. A reportaxe, o título, a cabeceira era A volta ao mundo da bandeira galega, 18 países e 5 continentes en 7 meses. Como digo, escribía o Sara Pardo para Nós Diario. Ola, ola, moi boas. Que tal, como está a cousa? Eu son Germán Estévez, o Germano á portuguesa, e aquí estades nun novo espazo, nunha nova fiestra, nunha nova oportunidade, nun novo encontro galaico-portugués, achegando as dúas beiras do Miño, voz a voz. Aquí estades no voso Galiportus, estamos en directo en Radio Arei 107.2, aquí con Carlos, estades seguramente escoitándonos a hora que vos pete nas plataformas digitais, e estamos con un personaxe, como acabades de oír, moi, pero que moi interesante. Benvidos. Un, dos, tres, sí. E benvidas. Temos moito gusto en recibilo e moitas ganas de falar xa con el, que nos conte esta experiencia tan increíble. Moi boas, Alfonso Díaz, alias Foni. Sí, pois moito obrigado a vos polo convite. Estou encantado a respostar, a ver se me lembro ben das cousas. O pracer e o obrigado é noso por vires até aquí. Foi unha maravilla contactar contigo e conseguir que estiveras medianamente disponible, porque non és un home nada fácil de encontrar. Pode estar en calquera esquina do mundo, non? Bueno, se algo gosto de viaxar, para min é unha cousa que sempre gostei dela. Sí, fala. E bueno, pois, sí, agora como xa estou xubilado, dispoño de máis tempo e bueno, agardo, pois, eso, poder seguir disfrutando, que o mundo é moi variado, moi diverso, e móveche un pouco a curiosidade por ver que hai máis alá, e esa é un pouco a razón de viaxar, non? De onde parte un pouco a idea, Foni? É dicir, tú ves que estás a piques de, xa como acabamos de ler, viaxas desde a túa mocidade, sempre gustouche moito viaxar, chega o momento da xubilación, eu vin por aí algún vídeo moi emocionante, todos os alumnos pois como alabándote aí un pouco, celebrando tamén, non sei se era a túa partida ou a túa chegada.
Pero sí. tú decides que queres unha experiencia inesquecible. Sí, eu sempre, como che dicía, sempre gostei de viaxar, xa de rapaces, pois nos movíamos naquela altura, foi na época da transición, non había moito que morrer a Franco, e empezamos, así, entre colegas, por así falar, de viaxar pola península, facendo un pouco, bueno, pois non sei, un pouco esa picaresca que daquela se podía, de colarse no tren, facer outro todo, nos movíamos por aí, bueno, e valle collendo o puntillo de viaxar. Pois a docencia é unha profesión que permite ter tempo libre, non é que sea unha profesión, digamos, que te vayas que te vayas lucrar, pero sí que te permite unha certa liberdade e sobre todo a cuestión de ter disponibilidade de tempo. Entón, pois, a partir de aí, digamos que viaxar é algo que engancha. Sempre queres ir máis alá, ter curiosidade por ver outros sitios, e cada vez vas pedíndolle máis. Depois hai moitos sitios que repites porque gostas, é unha satisfacción ver esa natureza impresionante que hai en moitos lugares, as xentes, e un pouco por aí vai a cousa, non? Entón, eu xubileime con 60 anos no 2003, 2023. Sí. Non quixete esperar aos 65, tiñalo claro. Sí, no, eu tiña claro que hai que, como dicía un compañero, comprar tempo, non? Tiña sorte de non ter a hipoteca, tiña liquidada a hipoteca, entón, pois, hai esa liberdade. E xubileime coa idea de poder realizar o soño que era de dar a volta ao mundo. E foi así un pouco. Quería dar a volta ao mundo, pasando polas antípodas e tocando os 5 continentes. Eu xa estuvera en Asia, en África, en América Latina moitas veces, pero nunca estuvera nas antípodas, en Nova Zelanda e en Australia. Entón, pois, ese foi o reto, e ben, saliu ben, porque non tuve ningún percance. Fúchelo comentando xa no instituto ali en Redondela, xa oías un pouco masticando a cousa, había xente cercana que sabía da tua idea. Sí, eu decíao, pero sempre decía un pouco porque sabes que ás veces os soños podense frustrar, entón eu decía, quero dar a volta ao mundo, non decía vou dar a volta ao mundo, porque mellor dices eso, quedas de fantarme, ao cabo de 15 días estás de volta cun esguince, non? Porque eu decía, quero dar a volta ao mundo, ben, de entrada, pois, era o que quería facer, pero xa o estrés che vai marcando, porque podes ter un problema de saúde. E lembro que o primeiro paso tiven que ir a Londres, desde o aeroporto de Londres, desde Heathrow, tiña un vuelo longo a Singapur, e casi non pillo o enlace a Singapur, co cal perdería xa, bueno, un efecto dominó, unha serie de movidas. Pero bueno, saliu todo. Willy Fogg, non? Prácticamente o que lle pasou a Willy Fogg cando volveu para Londres. Eu, por certo, como anécdota, teño que dicir que a miña filla, Xiana, chamase Xiana, o Diario de Pontevedra sacara hai uns anos, porque a leváramos, Carmen, que está aquí, a miña muller, máis eu leváramola con 8 anos, xa leváramos a Tailandia, sin hotel reservado e nada, a pelo, é dicir, sin hotel ni nada. Chegamos a Bangkok e depois nos movemos a Camboya, bueno, por aí. Entón o Diario sacaron unha reportaxe daquela que chamaban a ela, tiña daquela esa idade tan temprana, chamaban a Willy Fogg de Pontevedra, por eso me lembro de Willy Fogg. A bandeira, Foni, de onde sai a idea? Pois a bandeira, bueno, eu son unha persoa que sempre que escoito falar de que o nacionalismo se cura viaxando, penso que ao revés, un reforza as ideas patrióticas ou de defensa da terra, mirando a variedade, a pluralidade que hai no mundo, distintas cores, distintos universos, distintas xentes, que hai que respetar, que hai que protexer, e entre elas, nese contexto de multicolor, está o noso país, está Galicia. Entón, eu cando miro por aí a xente coa bandeira británica no bañador, ou a bandeira yanqui, un pouco pois me repatea un pouco, digo, volve a miña bandeira que a bandeira galega, e máis coa estrela, que... E bueno, depois, pois, a resposta dentro dos medios foi bastante boa, non tanto da TVG, non quero meterme ahora con compañeros do vosso traballo, pero... En fin, eso depois editadlo, se queredes. Non te preocupes, non hai nada que editar, é dicir, xa nos gustaría. Non vou entrar en fonduras, pero bueno, que a resposta foi boa, os xornais sacaron a bandeira galega coa estrela, non houve ningún problema, e eu estou orgulloso de ter levado a bandeira, a estreleira. Moita xente en América Latina non tanto, porque a Argentina lóxicamente coñecen e tal, pero en outros sitios sí que non coñecen a bandeira galega. Moita xente preguntaba, non? Cando lle decías... Eu son galego, algún decía Spanish, non, galego. E algún che falaba, os que eran así máis, que conocían un pouco máis, digamos, xente mellor en Australia, por aí, catalán, vasco, o falar de a afirmación identitaria no país, pois se referían a
Cataluña, o País Vasco, está internacionalizado. Sí. Eu decía, pois nós temos tamén que levar un pouco ese orgullo, non chauvinista, pero reclamar que temos un país grande, xa digo, nin maior nin menor que outros. Pode ser maior ou menor en tamaño, pero en canto unha cultura que pode aportar moito, e temos que defendela. Temos que ter autoestima, empezando por aí. O primeiro avión comentas que é de Londres a Singapur. Sí. Chegas a Bangkok, donde xa estuveras, non? Sí. Cales son as primeiras sensacións, as primeiras emocións dunha viaxe que, como lemos antes, non tiña data de regreso, non? Bueno, eu en Bangkok xa estuvera unhas cantas veces, non? Pero aí só era que agora xa me estás facendo pensar se eu buscar en Bangkok. Eu creo que vou directamente a Singapur o vuelo, pero xa me estou, como xa pasou un ano e pico, foron bastantes voos. Eu creo que foi un voo directo desde Londres a Singapur. De Londres a Singapur. Creo que foi directo, non o buscala. Vale. En Bangkok estuve hai un mes e pico, que veño de estar 2 meses por aí. Ok, válenos igual Singapur. Cales son os primeiros pálpitos dese primeiro momento no que tú non sabes que en principio vas votar 7 meses, non? Sí, a idea era, eu pensaba votar 6 meses, depois prolonguei un mes máis, se podía ter seguido, pero, bueno, eu quería estar coa miña nai aquí, que é unha señora maior, e gustábame estar con ela, de feito acabo de estar con ela atendéndoa, que para min é un encanto estar coa miña nai, xa non podo disfrutar de meu pai, quero disfrutar de estar coa miña nai, e por iso volvín en outubro, se non houbera seguido. Os primeiros pálpitos ao chegar a Singapur, xa estuvera tamén noutra ocasión, pois a emoción, a ilusión de empezar algo, esa certa ansiedade, ese nerviosismo, bueno, estás fresco, digamos, e depois Singapur é unha cidade-estado, é un país moi pequeno, na punta de Malasia, no Ecuador, pero é un lugar moi interesante, é un lugar que se podería falar moito de Singapur, a multiculturalidade, é dicir, desde chineses, malayos, hindúes, é unha cidade tamén, unha cidade-estado, dun alto nivel adquisitivo, é un lugar pois interesante para estar e para comezar unha viaxe. Cal era a tua idea tamén referente a onde ficar? É dicir, querías tirar un pouco de aloxamento alternativo, casa de xente... Sí, eu, claro, hai lugares que son caros e outros que non son, que son económicos, non? Nunha viaxe deste calibre, pois hai Singapur e dos sitios caros, igual que Australia, non? Sydney, Melbourne ou Emiratos Árabes. Entón eu combinei a experiencia de estar en lugares económicos, como pode ser Argentina, que nesa altura era económico, ou Nicaragua, ou sitios así, en hoteles, digamos, normales. Eu non son exixente en canto hotel, eu non pido gran cousa, pero depois hai sitios que se manexas un presuposto diario de 50-60 euros, aparte dos vos, pois un hotel en Singapur é un pastizal, non sei o que pode, o mellor che costa unha noite 300-400 euros. Entón aí hai hostels que eu xa teño experimentado de estar en albergues. Son lugares limpos, agradables, onde topas xente diversa de moitos lugares, onde aprendes moito e vamos, que estuve moi ben en Singapur. Estuve en concreto en 2 zonas, porque estuve nunha zona que é o Singapur antigo, e depois fume ao barrio hindú, e moi ben. Facías as reservas previamente ou ias improvisando? Pois eu teño viaxado moitas veces sin facer reservas, porque cando empecé a viaxar non había internet, nin había nada deso. A min gustaba máis cando non había internet. Eu teño ido por África a pelo, en autobuses con xente africana, xente local, ali rompía o autobús, ali te quedabas. En algún caso dormindo na cuneta, a min xa me pasou bastantes veces, non? E non había nin internet, nin sabías casi nin por onde andabas. Ibas preguntando dun sitio a outro, ibas movendo de sí. Ahora sí que hai a facilidade de internet. Ten esa parte boa, tamén ten a parte mala de que se masifican os sitios máis bonitos, vanse petando. Estamos lo vendo aquí, a turistización, as catedrais, como pasa de ser unha playa moi bonita, sigue sendo bonita, pero vas en agosto e está petado. Entón, en algún sitios sí que reservei, en outros non, dependía do lugar, non? De Singapur, un pouco desa opulencia e dese pequeno país tan multicultural, marchas para Australia. Sí, aí foi un voo ata Melbourne, unha cidade tamén espectacular. Claro, son países alto poder adquisitivo, teñen pois unhas cidades moi modernas, depois Australia ten unha natureza brutal, porque é un territorio enorme, e entón pois disfrutas de praias gigantescas, de ver fauna salvaxe, de ver canguros, como aquí podes ver cabalos salvaxes, ali ves os canguros por ali pululando, non?
E depois as cidades son moi espectaculares en canto a arquitectura, son cidades claro, non estamos falando do chamado terceiro mundo, as cidades africanas é outra historia. Uganda, non? Unhas cidades deshumanizadas no sentido do caos, de tráfico, bueno, que aí te sentes vulnerable. En cambio, as cidades australianas, pois, moi cuidadas, grandes parques, claro, teñen moito poder adquisitivo, entón, pois, hai unha boa calidade de vida, efectivamente. Se ha dicho un pouco cara ao rural australiano? Sí, porque aí a historia foi percorrer desde a costa, digamos, occidental, a costa leste, porque xa estando nas antípodas xa non sabe a costa, digamos, do Pacífico, entre Melbourne e Sydney, e depois ata unha cidade que chama Brisbane. Entón, ese tramo que vai desde Sydney a Brisbane é natureza. Pequenas poboacións que poden recordar un pouco a das películas estas americanas de povos de casas de madeira pequenos e baixos e tal. Xa digo, boa calidade de vida, ves os paisanos aí facendo barbacoas, bons coches e moita natureza, non? Despois de Australia, Nova Zelanda. Sí, eu o que quería era, bueno, pois xa de facer eso, pois pasar polas antípodas, outro lado do planeta, se furamos desde Galicia, pois iríamos en Nova Zelanda, non? E eso, saltei hasta a capital, Auckland, estuve na illa norte de Nova Zelanda, son dúas illas, estuve na illa norte. A illa sur sei que é máis bonita, non? máis bonita, tamén máis cara. O que pasa é que estamos falando ali era inverno, entón, pois, non era un momento mellor para ir a esa illa, non? Illa sur, estuve na zona de Brisbane e depois tamén en poboacións pequenas. Gustoume máis Australia, pero non lle quito mérito a Nova Zelanda, é un país tamén espectacular, onde está os maoríes, non? É dicir, unha poboación que non é autóctona. Eu pensei que eran autóctonos, nativos dali, non? Son polinesios que emigraron a Nova Zelanda, non? Así como en Australia sí que están os aborixes, eran de ali, tan maltratados pola colonización, bueno, o que pasou sempre coas minorías, non? Como viviches un pouco a cuestión dos aborixes australianos, agora que están tamén nun conflicto alá, penso, non? De un pouquiño aí de representación, de pedir perdón por todo o que se fixo. Sí, sabes o que pasa, non? Que non sei se o programa dá para falar xa de cuestións así un pouco máis profundas, non? Cando pasa xa o tempo, cando xa os escravos xa morreron, que eran os descendentes, se lle pide perdón aos escravos. A boas horas, non? A boas horas, non? O Congo belga lle pide perdón agora aos belgas, o rei que haxa agora, non me acordo quen é, pide perdón do que fixo o rei Leopoldo. E agora Australia creo que lle quere recoñecer certos dereitos aos aborixes. Inda así é unha poboación marxinada. Os índices de analfabetismo, de marxinación, de alcoholismo, creo que son altos. O que pasou con indígenas americanos. Entón agora pídenlle perdón. Pois non sei, co tema do franquismo agora, pois se colgan medallas de que quitaron a Franco. Como digo, depois de ter os 50 anos no Valle dos Caídos, pois non sei que hai que agradecer. En fin. Sí. No, eu creo que ten que ser no momento. Estamos vendo o que está pasando en Palestina. Dentro de 50 anos pedirán perdón. Sí, está claro. Son apuntes moi interesantes. Vamos ir un pouquiño aí entrelazando todo. É fabuloso todo o que nos contas de Nova Zelanda. Falando de aborixes un pouco e de comunicacións aí polo Pacífico, vaste cara a Chile. Sí, aí un salto moi longo, non? Un voo longo ata Chile, unhas cantas horas de viaxe, claro, porque todo o Pacífico ata Santiago, Chile. Bueno, como anécdota, si sirve como anécdotas, eu en Australia, en Nova Zelanda, neses lugares albergues, había moita xente de Chile, chilenos e argentinos moitos, xente xoven, sobre todo, que van a traballar ali, igual que aquí ven xente africana, pois ali van moitos de Chile e de Argentina. Porque nós temos ese Atlántico, non? Como referencia, eles teñen o Pacífico. Eles móvense moito, chilenos e argentinos, aquí tamén veñen, un pouco polo contexto cultural, pero ali hai moita xente xoven que viven en eses albergues que non son os albergues que hai aquí, son albergues xigantescos, onde hai dormitorios onde mellor dormen 30 personas, unhas cociñas enormes, cada un ten a súa taquilla, por así falar. Hai moi boa camaradería, moi bo rollo, e non son turistas, son traballadores, pero que non poden pagarse un alugueiro. De entrada o que fan é, o sistema australiano e novazelandese, ves aquí en calidade de estudiante, aprendes inglés, por horas, te pagamos a beca para que aprendas inglés, pero ao mesmo tempo faz de man de obra barata na hostelería onde se tercie. Entón é ese xogo, eles paganlle eso, desa maneira tamén aprenden o inglés para poder traballar, e esta xente pois se buscan a vida ali. Entón, iba a contar que, indo a Chile, pois me acordo que os chilenos que había, pois decíanme que non fora a Chile, que estaba cousa sensación de inseguridade, que había unha problemática de violencia brutal, casi me querían disuadir. Eu dicía, bueno, non será para tanto.
O que é a veces estar fora do país é a percepción que un ten das noticias alarmistas. Decíanche, non vayas, e menos a Santiago de Chile. A capital, eso é terrible. Bueno, Roubante nada máis chegar. non é así. Sabes que as paranoias, as psicosis, a veces o poder o que quere que a xente se meta na casa e que non salga, non? E eles estaban influídos por eso. É certo que había violencia, hubo 3 ou 4 episodios de unha muller xendarme que morreu nun tema de delincuencia común e outro que... Entón esas noticias teñen moita resonancia. Sí, sí. A xente en xeral para viaxar ten medo. Eu dicíalle aos amigos, vas a Exito e che din, oye, aquilo non é peligroso. A xente non distingue entre o que é a guerra de Siria ou de Gaza con Exito e tal. Entón a xente ten medo. E eles, os chilenos, me querían disuadir de ir. Home, hai que ter precaución, pero non era cousa... Logo falaremos un pouco das cuestións relativas á seguridade. De Chile vaste para... Bueno, continúas por aí por América Latina, Perú, Paraguai, Brasil. Sí. Como viviches eses cambios en países que son moi similares, pero moi diferentes tamén? Sí, Chile é un país moi urbano, por así decir, moi próximo á nosa cultura, digamos a cultura hispana, ou mesmo galega, e aí na Patagonia hai un centro galego. Desta vez non fun, pero fora anteriormente en Punta Arenas, e digamos que hai máis cercanía. Depois o mundo andino, o que é xa andino peruano, porque andino tamén é Chile, pero o mundo indígena, quechua e mara de Perú, de Bolivia, sí que hai unha cultura ben diferente, non? Aí pois xa non ten esa raíz o cristianismo, ou en todo caso un cristianismo, un catolicismo sincrético. É dicir, poden ter unha virxen, unha cruz, pero eles tamén adoran ou recen culto a Pachamama, e teñen a folla da coca como unha folla sagrada. Esas raíces precolombinas ou tal, pois teñen moita forza, e mesmo na lingua. E nas rúas de Bolivia ou de Perú escoitas quechua e mara, español tamén, o castellano tamén, pero sigue presente a lingua, non, ancestral. Hai diferencias entre América Latina, ou mellor ás veces pensamos que é todo homoxéneo, pero é ben diferente, non? E en Paraguai escoitache guaraní? En Paraguai é verdade que estuve pouco tempo, porque estuve solo na cidade, en Asunción, e depois en Punta del Este foi unha cousa de tránsito, pero bueno, eu polo que me informei por ali, e depois vin que estaba rotulado nas dúas linguas, en castelán e en guaraní. Están tentando ter esa estima da lingua, non? Despois, se me engano, dime, entendo que te fuches para Brasil? Sí, pero hai pouquiño. En Brasil foi para ir cara a Argentina, pasei por as cataratas de Iguazú, que é un espacio natural impresionante, xa estuvera tamén un par de ocasións. Brasil teño estado outras veces, non? Pero esta vez só foi un tránsito, digamos, de 3-4 días para baixar a Argentina, que era o meu obxectivo, non? En Argentina, Buenos Aires, as provincias... Sí, estuve en Buenos Aires, basicamente. Buenos Aires é unha cidade que un pode demorarse aí tempo, porque é unha cidade amigable, que un se sinte confortable. Hai quen di que é unha especie de mestura entre Madrid e París, non? É unha cidade moi grande, pero con grandes cafeterías, unha vida cultural quizás xa tuvo máis anteriormente, depois unha efervescencia política, eu fun antes de que chegara o fenómeno Stimilei, pero vivía na Avenida de Mayo, se miraba sempre as manifas que iban a Casa Rosada, e depois que tamén outro factor é que nese tempo a Argentina é moi barato, cómese moi ben, hai que decir que son cousas que para un viaxeiro pues, te paras aí a comer unhas boas churrascos argentinos, non? Que ben. Que ben, despois tamén tocache algún outro punto de América Latina? Bueno, pues estuve por Uruguai, porque desde Argentina cruzas o Río da Plata, e pareime en Costa Rica, é un lugar moi interesante se che gusta a diversidade natural, non? A biodiversidade, Costa Rica está moi ben, Panamá, e estuve en Colombia. Colombia tamén me chamou moito a atención, estuve en Medellín, na cidade esta onde hai barrios onde Pablo Escobar sigue sendo para eles un deus. De feito, estuve nun barrio que se chama así, Pablo Escobar, porque ele fixo un barrio ali, e na comuna, xa non me acordo, comuna 21, ou comuna, bueno, unha zona onde Pablo Escobar contrataba sicarios. Bueno, é un país tamén moi diverso, cidades moi bonitas como as cidades caribeñas de Cartagena, a selva de Santa Marta, praias do Caribe, indígenas, tes un pouco todo, non? E a xente, eu non me sentín en ningún momento en perigo, ainda que tes que ter cuidado, sobre todo de noite, por onde te moves, pero vamos, eu estuve ben en Colombia, creo que ademais medrou moito a seguridade, o goberno pois está facendo aí unha política eso de Sí, un pouco. Eso de tratar de solventar o conflito cos grupos armados,
vamos, que non me sentín inseguro. Comentabas Costa Rica, subiches ata México, subiches cara a Estados Unidos, Canadá? Eu esas zonas, Canadá non, pero Estados Unidos sí que teño estado varias veces. De feito, estuve nas Torres Xemelas no 2000, un ano anterior, e teño estado por Estados Unidos, cruzar Estados Unidos. Canadá nunca fun. En esta viaxe non, cheguei a Colombia, fun a Nicaragua, que xa estuvera, gustoume moito Nicaragua, xa sei que aquí nos din que é un réxime tipo bolivariano. Eu estuve en Nicaragua había anos e noteina moi pobre esta vez, vina millor. Eu desde fora vin Nicaragua bastante ben, desde fora, que non dá un tempo a afondar, non? Pero o que percibín é unha cidade de Managua ben urbanizada, non vin o que se pode decir miseria e tal. Estuve unha cidade colonial que é moi bonita, que se chama Granada, e gostei. Depois fun a Cuba, antes de chegar a Europa. Cuba sí que deume pena de que está pasando mal. Estuve aí anos en Cuba e vin que está nunha situación dura. Eu son un simpatizante do Che Guevara, todos os que fomos mozos na transición temos o mito do Che, e para min sigue sendo un pobo digno, pero hai que decir as cousas como son. Eu vin a Cuba que está moi mal, está a xente pasando moi mal, e o recoñecen os propios xentes do propio partido, os cuadros do propio partido reconocen que a situación é mala. Pero bueno, o que é a calor do pobo cubano, a cultura que teñen, todo eso fai que te sintas ben ali. Ahora, recoñeces que o pobo está pasando mal. Despois cara a Europa, cara ao leste, non? Sí, depois o que fixen foi saltar a Bulgaria, porque aí iba a aparecerme en Turquía a miña muller e a miña filla, Carmen e Xiana, en Turquía. Entón pasei con elas un tempo, dando unha volta por Turquía. Son lugares que xa estuvera, non? En Bulgaria xa estuvera, é un país moi atractivo para estar. Sofía é unha cidade pois hoxe que ten unha calidad de vida moi boa, e os precios son moi bons. É dicir, para calquera europeo que queira ir, ou galego que queira ir a Bulgaria, pois tes bons paisaxes, os Balcáns, tes o Mar Negro. Eu aí non fun, pero bueno, a capital e tal, é un sitio que merece a pena. Bons precios, é dicir, a quen lle gusta a cervexa, pois ter cervexas de medio litro, pois por pouco máis de €1,50 no centro da cidade. É dicir, na rúa Vitoxa, que é unha rúa peatonal, peonil de 2 kilómetros, vívese ben ali. E para pechar un pouco o círculo e a confirmar a ecuación, faltábanos tamén nesa viaxe Medio Oriente, non? Que tamén estiveches, e África. Sí, toquei Emiratos Árabes, Dubai e Abu Dhabi. Aí, pois sí que é o sitio quizáis onde se ve con máis brutalidade a diferencia, non? É dicir, aí a opulencia. Me acordo de ver unha xollería cun anel, ten o anel máis grande do mundo, un anel pois que lle fixen unha poesía. O anel e o diamante máis grande do mundo. Puxen no meu Facebook, grande como un capacho é o anel, mas brilla máis a estrela da bandeira que ten fronte del. Porque me fixen unha foto diante dese escaparate, un anel xigantesco de ouro con un diamante enorme, o máis grande do mundo. Eles teñen todo o máis grande do mundo, desde o rei mellor do mundo, digo un pouco así con certa retranca. Teñen aí reis, teñen grandes edificios, o edificio máis alto do mundo, a fonte máis grande do mundo, os Maseratis, teñen todo. E depois tamén ves os traballadores traballando nas condicións infrahumanas, porque hai xente de Bangladesh, hai latinos, hai pouco, hai algúns, pero sobre todo teñen xente do mundo islámico, de países pobres musulmáns, como pode ser de Pakistán, ou de Nepal, ou de Bangladesh, ou de lugares así, indonesios, que traballan pois por unha miseria, non? E como dicimos tamén faltaba África. África, eu son un namorado de África, ainda que África está cambiando moito para o que era o noso... Non, eu sempre de rapaz gustaba de Tarzán e de Tintín. Son un namorado de África, non? Especialmente Etiopía. Eu empecé a ir a África, Kenia, Tanzania, e aquela, non había internet, era espectacular ver aquelas tribus con as lanzas pola sabana e tal. Eso está cambiando, sigue habendo, non? Sigue habendo as tribus e todo iso, non? Sigue habendo unha natureza espectacular. Pero ainda así un mundo que está cambiando. E fun a Uganda, que xa estuvera, e ademais teño ali un amigo, Richard, e bueno, estuve por ali rematando a viaxe, pois 20 días por Uganda, non? E despois xa volviches? Volviches ca Galiza? Sí, xa foi retornar, e nada, foi chegar aquí e... Que sentiches? Como te recibiron? Pois ben, moi ben. É dicir, a miña idea, como decía antes, era estar coa miña nai, porque sempre no mes de outubro hai un lugar en Pontevedra que nos gusta moito, hai unha praia, hai un mogor, hai un... Voulle
facer aí unha propaganda aí a un bar que hai ali debaixo unha parra de catalán, merendero chamanlle, e quería ir coa miña nai a disfrutar un pouco de ver o mar, o outono. O que pasa que foi chegar e trouxen o mal tempo, empezou a chover e non parou xa sabedes o que pasou. E o recibimento, ben, desde me chamaron do meu antigo instituto a que fora ali a falar cos chavales, depois me fixeron as reportaxes na prensa. Augusto Fontán foi un dos que avisou aí a unha periodista, non sei se fora do diario e tal. Temos aquí a Augusto Fontán, que por certo hai que presentalo. Sí, señor, temos un gran amigo de Foni, Augusto Fontán, que veu con el, o antipoeta, é amigo de Foni, que despois seguramente tamén lle preguntaremos unhas palabriñas sobre o seu amigo. Que tal, Augusto? Claro, boas tardes. Sí, coméntache Foni un pouquiño. Sí, entón, pois, bueno, foi eso de... Bueno, pois os periódicos, pois, interesaron polo tema, pois, fixeronme así algunhas reportaxes, quedei agradecido de que, bueno, non houve censura en canto sacar fotos coa bandeira estreleira, medios que son privados que podían perfectamente decir, bueno, sin embargo, non podo decir tanto da televisión galega pública galega. Sí, tivemos un programa aquí no Galiportus con Raquel Lema do Comité de Empresa da TVG, xa nos contou unhas cantas. Moi ben, pois fixemos un repaso moi interesante a túa viaxe. Agora vamos con máis detalliños, con máis aspectos pois un pouco vencellados á cuestión de viaxar. Falamos de máis aspectos. Sí que nos gustaría poñer unha música agora pola metade que nos recomendou aquí Augusto Fontán. Trátase do compositor galego do século XIX e principios do XX, Andrés Gaos. Vamos escoitar unha obra para piano e violín, unhas grabacións históricas de 1917 sobre, como digo, unha sinfonía que se chama As montañas de Galicia. Veña, escoitamos a Andrés Gaos e continuamos aquí no Galiportus.
Aquí continuamos, aquí no Galiportus, falando con Foni Díaz e escoitando esta composición fantástica que nos dicía por aquí Augusto Fontán, que prácticamente é un autor moi descoñecido, pero que realmente é unha música moi apetecible de escoitar. E seguimos, como digo, con Foni. Comentábamos aquí un pouco fora da antena a cantidad de anécdotas, claro, que che pasan en 7 meses, non? É imposible que non che pasen cousas. Sí. E falabas un pouco da cuestión da fauna, a fauna que a ti é un tema que te interesa moitísimo. Sempre gostei moito de facer fotografía, eu non teño idea de facer fotos de nada, pero sabes que agora coas cámaras teño moitas fotos de fauna, teño miles de fotos de animales salvaxes. E, bueno, anécdotas con fauna, pois sí, acórdome de cando lle presentei a bandeira, presentei así entre aspas, non, aos canguros, se fun ali coa bandeira, teño grabado en vídeo, porque estaba outra persona e dixe, me podes gravar e tal. Bueno, fixen así un vídeo así un pouco de brincadeira, dicíndolle non seredes canguros boxeadores, porque os canguros se queren danche poden ser jodidos. Fixen así un vídeo de brincadeira. Depois me acordo noutra ocasión que estaba cunha pastora de llamas no Perú, aí no altiplano, estaba facendo unhas fotos e deixei un corral de llamas a bandeira ali, a estreleira, para depois facer unhas fotos de llamas, e cando volvo estaba rillando unha llama, estaba rillando a bandeira galega, e a súa brancura inmarcesible quedou con un cuspe verdoso da llama, non? E así caralladas no coa fauna. Noutro lugar un pelícano peteirouna, cousas así de bromas. Pero vamos, nunca tuven así ningún problema grande. Algún percance, sempre que se nos fala depois da fauna, por exemplo, da cantidade de serpes, de cobras que hai en Australia, algún cocodrilo en África? Eu podeche contar anécdotas, pero non desta viaxe. Eu nadei con caimáns, teño fotos con caimáns no Pantanal do Mato Grosso. Fixen así unha animalada nunha ocasión, de pasarme ao lado un caimán de 2 metros, un yacaré. Teño estado, acampei, non sei, pero non nesta viaxe, acampei no Serengeti, teño tenido un leopardo diante da tienda de campaña de noite cando salín a botar unha mexada. Bueno, teño pasado cousas con fauna moitas. Unha spitting cobra, unha cobra escupidora, como lle cuspía unha rapaza nunha camiñada que facíamos por Kenia, lle escupía os ollos, pero nesta ocasión, con fauna salvaxe, non tuven así ningún percance, non tuve nada, pero noutras ocasións, cousas con fauna teño... Si che cuspe unha cobra, agora que comentas, hai que lavar os ollos rapidamente. Sí, eso foi a hostia, porque ademais era un sitio que chaman o Val da Serpe, cerca de Masai Mara, nunha zona onde están os Masai. Entón íbamos con un grupo de Masai, estamos falando cando non había internet, non, para entendernos. Íbamos cos tipos, con as lanzas, íbamos 4 persoas, máis 3 Masais. A rapaza, nos pasamos camiñando por un carreiro, e a rapaza que iba atrás deu un berro, e efectivamente ela mirou unha cobra, unha spitting cobra, e botoulle o veneno aos ollos. Entón, coa cantimplora, levaronlle os ollos, e levarona para onde tiñamos a tienda de campaña, e nos continuamos a nosa camiñada. Depois pedironme mistos os masais, prenderonlle lume ao monte, dixeron, estos están jodidos. Eu decíalles, en Europe vas preso se prendes o lume ao monte. A noite había un frente de lume que nin Dios cando volvemos ao campamento. Alguna especie de ritual para... No, eu creo que querían espantar as serpes, ou non sei por qué, pero o día seguinte volvemos facer unha camiñada, un safari por ali, estaba a erva queimada, pero os árbores non. Eles saben o que fan. As árbores non se queimaron. Pero sí foi curioso o tema da... Agora que comentas a cuestión dos masais, comentábamos tamén un poquinho antes, fora da antena, a diversidade racial, non? O importante que é unha viaxe destas para darte conta de que diverso é todo, que etnias hai no mundo. Sí, esa zona, non, do que chamanlle os nilóticos, non? A zona que hai no Val do Rif de África, en concreto... unha parte de Kenia e Etiopía especialmente, a rexión do río Omo é realmente espectacular en canto a diversidade de tribus, desde Mursis, Surmas, el Molos, unha chea de diversidade que impresiona. Eu me acordo a primeira vez que fui a Etiopía, que foi no ano 98, creo que foi, mirabas pois xente espida, homes espidos, pero cun Kalashnikov nas costas. Ali era como estar un pouco no lonxano oeste. Eu teño fotos desa xente, non? Ali non chegaba o Estado para protexer, entón as tribus teñen que protexer uns aos outros, como circulaban armas, había guerra por aí por Sudán, ou por aí, sempre hai conflitos, entón miraba xente armada. Estou recordando que estes días atrás morreu unha persona, un español, un periodista español,
pois nun tiroteo entre tribus, non foi un caso excepcional. Pero sí, a diversidade de tribus, pero todo ese mundo que hai en Etiopía, a rexión do Omo, xente nilótica, está cambiando porque ahora o tema de internet a xente quere cada vez ir a sitios máis remotos e que impresionen máis. Siga habendo o turismo masivo que sabemos de sempre, non? As cidades, as playas, o Caribe, tal e cual, pero tamén hai xente que ahora vai a sitios onde podes ainda sorprenderte. E entre eses sitios, por exemplo, Etiopía é un dos sitios que realmente impresiona, porque ten unha enorme variedade. Etiopía é un país que é o doble da Península Ibérica, tes desde mundo musulmán, cristianismo primitivo, iglesias monolíticas, é dicir, esta mesa que temos aquí, os ouvintes poden facerse unha idea, unha pedra, pois non sei, de 30 metros de longo, unha pedra, e desde aí facer unha iglesia para baixo. Estamos falando do século VII, VIII, o San Xorxe, iglesias de unha sola pedra, monolíticas, eso hai en Etiopía. Hai castelos, hai unha zona que hai castelos, hai zonas que parecen Escocia, hai uns lagos gigantescos de auga doce, unha parte do Nilo nace en Etiopía. Entón é un mundo moi diverso. Temos o estereotipo de Etiopía un sitio seco, e hai unha zona que sí, pero outras son vida salvaxe, e claro, a xente está conocendo por internet, a xente cada vez quere ir a sitios máis, e claro, vas ali e te enganche, é espectacular. Realmente, ali nace o café, ti vas a chozas onde están facendo a ceremonia do café, que teñen todo o tempo do mundo e chamanlle ceremonia, e que te convidan un café porque están tostando ali o café, moendo, é outro mundo, pero que está cambiando. Por desgracia, esa diversidade pois está a perder pola globalización mal levada, que un non pode escoitar a Britney Spears en Kathmandú ou o reggaetón, quero dicir que en Melbourne, ou en sí, ou moito máis que se está perdendo un pouco esa diversidade. Sí, estálo puntualizando constantemente, e penso que é un tema importante, non? A diferencia que hai, por exemplo, nas viaxes que facías hai 30 ou 40 anos, sí, o feito de facelo en 2023-2024, o que se pode palpar esa diferencia, non, en canto a que o que comentas. Cada vez é máis difícil estar nun sitio e sentirte importante, no que fai referencia un pouco de que hoxe en día que as redes calquera aspira a visitar calquera sitio do mundo. Sí, é así. Os medos viaxando, crees que polo feito de ser home que o tiveche máis fácil? Cando preguntamos a cuestión da seguridade e dis, ben dito, non, que se tomas certas precaucións non hai ningún problema, por ser home aínda máis fácil? Eu creo que sí que temos ventaxa, pero bueno, hai que relativizala, porque o machismo é algo que existe e que agrede as mulleres, pero é dicir que eu, por exemplo, teño un fillo e unha filla, dame máis medo que vaya ela sola que o meu fillo, non? Os dous son xa maiores de idade e tal, pero daríame máis medo no caso dela, non? Pero, bueno, os homes tamén teñen risco, porque o machismo pode facer que o home sea o obxecto de agresión de entrada, é dicir, a muller non lle tal porque é unha muller, pero o home vai levar unha tunda que vai. E depois o medo, claro, hai que vencelo e ante todo o sentido común. Por exemplo, un sitio que viaxa moito a xente e as mulleres poden ir sin problema ningún, Extremo Oriente, é dicir, se falamos de Vietnam, Tailandia, Camboya, esa zona do mundo é fácil de viaxar, hai tranquilidade, sempre tendo un pouco de sentido común, pero en cambio, América Latina, curiosamente o mundo cristiano, dos sitios máis violentos que hai. Estamos falando, por exemplo, das grandes cidades americanas, desde México a calquera da gran cidade americana, hai que ter moito cuidado, non? Eso é o... Tiveches amigos, entendo eu que sí, nesta viaxe, uniuse xente á ruta? Sí. Miña muller e miña filla estuveron en Turquía. Cando fun a Chile, cando din o salto desde Nova Zelanda a Chile, saliume a miña muller e me acompañou hasta Argentina durante un mes e pico. E despois digo, xente que cunha mochila diga, vou facer esta ruta contigo 10 días en Chile, ou 5 días en... Depois xa fun basicamente solo, porque, bueno, pois cadrou así. En algunha ocasión, outras veces teño ido de viaxe, o mellor encontrarte con alguén e compartir unha parte da ruta, pero en esta ocasión fun a miña bola e estuve en solo. Non quere decir que en algún lugar o mellor, pois,
tes un encontro casual con alguén e falas, pero pasei moitos tempos solo. O objetivo era estar acompañado da bandeira. Eso era o principal, non? Era o meu escapulario. Non tuve ningún percance, agaso da llama. Como respondía a xente? Que algo xa nos comentache, co tema da bandeira. Bueno, en Argentina coñecen sobradamente a bandeira, non digo que toda a xente, pero moita xente sí, hai moitos galegos, non? En Cuba igual, en outros lugares tamén. Depois en sitios como falamos de Australia, por aí non preguntaban, porque eu decía a xente, a mí non me gusta salir solo coa foto coa bandeira, mellor miraba uns rapaces ou unhas rapazas ou quen fora e pode facerme unha foto con vos, e preguntaban onde era a bandeira, eu decía, pois é a bandeira de Galiza. E que é Galiza? E bueno, tes que lle explicar. E despois, como anécdotas, en algún sitio pois non se admitía ningún tipo de bandeira. Eu quería facer unha foto nunha mezquita en Abu Dhabi, e veume ali a policía e díxome que non podía facer foto coa bandeira. Noutra mezquita sí que se fara. Foi a única vez que mentín e dixen que a bandeira era unha bandeira do Celta de Vigo. E entonces eles coñecían o Celta de Vigo, porque eles non saben cal é a capital de España. Si dices Madrid, dicen capital de España é Real Madrid. Real Madrid. A capital de España é Real Madrid, non Madrid, Real Madrid. Non están moi enganados. Algo de verdade. Pero coñecen o Celta de Vigo. O Celta de Vigo internacionaliza de alguma maneira o país. Eles como miran como chaman a Liga Española, chamanlle, non é a Premier, la Liga. La Liga. Algún por aí te día la Liga, en Uganda, por aí. Entón, pois, en algún sitio, pois, si tiña un problema con os guardias de seguridade, dicía, non, este é unha bandeira de fútbol e tal. Pero xa nesta outra gran mezquita nin me serviu, Dixeron que borrei a foto, pero os segurantes eran a memoria, borra tamén, deleting na memoria. Quedeime sin a foto ninguna da bandeira nese caso, non? Como matabas os anacos que tiñas libres de tempo? Ler? Sí, levaba un libro, hai sitios, por exemplo, en América Latina, tiñas fácil de conseguir lectura. Depois o tema do internet ten a parte mala e negativa de que pois perde un pouco ese romanticismo da aventura, porque está sempre hiperconectado. Sí. Entón, pois, as noites non sempre había internet, dependendo dos sitios, pero sempre whatsappeabas cos colegas, depois había as diferencias horarias, bueno, estas cousas, non? Pasas moitos momentos de soidade, que iso é bo. Pasas moitos momentos en solitario, ou viaxando nun autobús, un tal, tes moito tempo para pensar. Pero eu aburrir nunca me aburrín. Porque, ademais, se te aburres nun sitio, marchaste para outro. E sempre tes, bueno, pois, a ver, isto xa bien, vou para outro lado, non? Porque este último apunte é moi interesante. Por que é importante estar só e pensar? Porque algún ointe que nos estea a escoitar, pois dirá, outro louco que marchou da casa... Tú estás demostrando que tes unha vida bastante organizada, é dicir, sinónimo de louco é este que non ten nada que rascar. Tú falas de familia, falas dunha carreira, digamos, profesional competente, todos estamos oindo que eres unha persona moi cabal e moi intelixente, é dicir, non hai ningún argumento para poñerche etiqueta de louco. Co cal, ata que punto é importante, como digo, arrancar ti só, digo para os que máis aprensión teñan a estes temas, e di, non, eu non me vou da casa da miña zona de confort, porque é importante tamén marchar tamén ti só e pensar, e estar contigo mesmo. Eu creo que hai que vencer os medos, sempre, como decimos en Galicia, de consentidiño, pero é que se temos medo non facemos nada. Se levamos o medo ao extremo non sairíamos da casa, porque podeche atropellar un coche. Eu a xente, cando, xa che digo, cando falo de viaxes, a principal cousa que che fala a xente é o tema da seguridade. Sempre que dices, fun a tal sitio... O medo. E non é peligroso, hai un medo paralizante. Eu creo que aquí, en todo o Estado español, xa se está perdendo, non, dentro da xuventude, pero levamos 30 ou 40 anos de retraso en relación con Europa. Os europeos, de todas as idades, velos por aí viaxando por todos os lados. En África non tanto. Hai que decirlo que en África sí que estás solo. Estás en Kampala, na cidade de Uganda, ou en Nairobi, eu andaba polas rúas, collía os autobuses locales, non mirabas un branco, un musungo, como dicen eles, non hai un. Depois, se querías que eu iba a descansar o mellor a un hotel destos de 5 estrelas, onde non estaba aloxado, pero en calidade de blanquito, me metía ali a tomar polo saco, aire acondicionado, me poñía ali e nadie me dicía nada. Ninguén che dicía nada. Nadie che dicía nada. E ali sí que ves brancos, pero son illas, oasis, ou illas onde está como se fora un gando cercados os millonarios europeos que depois van de safari. Pero nas cidades africanas, na rúa non ves brancos, porque aí sí que tes que ter un pouco de cuidado, non? Pero o resto do mundo sí que ves viaxeiros de todos os lados, pero aquí sigue habendo esa cousa. Dizlle a calquera, pois vai a tal país,
é que é peligroso. E digo, pero macho, eu non sei para que nacemos. É que é unha pena pasar por este mundo e perderse sitios que son realmente impresionantes. É unha pena. Entón, máis vale arriscar, porque vivir é arriscar, non queda outra. Eu rompera a columna, tuvera unhas fracturas vertebrales jodidas, e ainda estaba casi rehabilitándome, e non desta vez, pois xa foi hai uns anos. Marcheime a Xapón, e me decían, Petit, marcheime a Xapón. É que se non faz, pa que vives? Para vivir como un... Coste que eu teño medo de outras moitas cousas. Claro. Porque teño fobias a cousas, medos, absurdos. É humano. É humano. Pero lo de viaxar non tanto. Tes un pouco de precaución, non podes ir de tolo e decir, ala, aí vou. Tío refrán portugués que o que non arrisca non petisca. Claro. E despois tamén hai outro dato interesante en relación co que comentas da xente europea que viaxa. Decía un amigo meu que se calculaba, non sei onde quitara o dato, que alrededor do 10% da poboación alemana está constantemente fora do país. Exacto. Xa é unha riqueza grandísima. De 80 millóns de alemáns, pois dame igual 8, ca 5, ca 6. Hai constantemente ese fluxo para dentro e para fora da Alemanha. Eu topei unha parella de australianos que debían ter pois sobre 70 anos. É verdad que ali teñen unhas boas pensións, venderon a casa, teñen os fillos traballando, venderon a casa e levaban viaxando polo mundo adiante. Estuveran en Barcelona, levaban así, é unha parella de australianos. Depois, claro, volvían ao seu país, teñen unha boa pensión e tal, pero andaban por aí. A cuestión da familia, agora que comentas tamén o dos australianos, que posiblemente este tipo de culturas anglosaxonas, pois unha vez que tes 18 anos, non é que te desentendan, non é que se desentenda, pero vívese de outra maneira a relación familiar. Como era o teu vínculo tamén en referencia que, bueno, estou fora, extraño, non extraño, veño dunha cultura onde sí que a familia para min ten esa importancia? Sí, tes esa morriña, esa nostalgia, botas de menos, pero ahora as redes sociais fai que haxa cercanía, porque eu podía falar coa miña nai cando había internet, chamaba por WhatsApp e falaba coa miña nai, ou mandaba un vídeo de tal sitio, mamá, mira, estou aquí tal e cual. E que che dicía a tua nai? Ai, meu neno, que necesidade tes? Ela está feita. Eu me acordo cando, me refiro outra vez á época que non había internet, daquela eu botaba 2 meses fora, 2 meses de vacacións, de mestre, e non chamaba por teléfono e nada. Eu non quería chamar por teléfono porque non servía para nada chamar. A única vez que chamei, pois levei unha mala noticia e xa non volvo a chamar. Non chamaba nunca. O que sí que dicía era gardademe os periódicos, e cando volvía repasaba os periódicos todos. Pois non sabía nada do que pasara no resto. E agora sabes todo con inmediatez. Todo a min collérame a morte de Miguel Ángel Blanco, o rapaz este que mataran no País Vasco, colleume en Botswana. Me acordo que topei... Ano 96, 97. Eu me acordo que foi cando volvín morrer a Lady Di. Me acordo daquelo de Lady Di. Foi volver e morrer a Lady Di. 97. Quero dicir que aquí estaba a xente moi impactada co que pasara e eu non sabía nada de nada e me topei de casualidade a uns tamén da península que preguntei, oye, que pasa por lá e tal, e me comentou eso de que había unha conmoción social por o tema e tal. Entón, daquela non había conexión. Ahora hai, creo que, demasiada conexión polo tema das redes sociais, entón, pois, hai esa... E outra cousa que tamén che quero comentar, o tema da idade, para os que nos estean escoitando, digan, pois, este señor, que seguramente está moi ben de saúde, pero xubilouse 60 anos, tal, e continúa con esa vontade, con esa forza... E comentabas o dos australianos de 70, todos os que nos temos movido un pouco, temos visto xente moi maior, moito máis que a ti, que continúan viaxando. Para os que nos escoiten, sobre todo eses que teñen máis aprensión a viaxar, como pode ser que che guste viaxar con... Iba a decir unha brincadeira, non? Un pouco de humor negro. Eu xa vou maior. É a mellor maneira de facerte maior, viaxando. Eu xa son maior. O meu horizonte vital, espero que ainda sea longo, pero non... facendo brincadeira. Debía ter máis medo un xoven de 18 anos que arrisco a vida e non disfruto todo o que me queda. Claro. Un de 80 anos, pois debía decir, mira, ahora xa, pa o que me queda, pois venga, pa adiante. A xente, canto máis culta e máis europea e máis tal, máis viaxa por aí. E perden o medo, porque o medo é irracional, o medo non existe. O que existe é o sentido común. Ti vas a un sitio, a calquera país do mapa, e chegas a ese punto e te informas que podes facer, que non podes facer. E depois, claro, hai viaxes que están adaptados á túa condición física. Porque se, eu fixera aquelo do trekking do Annapurna, tamén é verdad que depois tuve 3 días que non podía mover os pés, non? Porque iba a subir e baixar como os peares, pero multiplicado por 10, 4 días, foi unha parte do trekking. Entón, a condición física, claro, non vas a facer escalada tal, pero un pode con 70 anos ou 80 anos irse a Katmandú. Un pode ir a Nepal, a Katmandú,
e disfrutas dunha cultura impresionante. Os templos de Katmandú, ver as cremacións, como están queimando cadáveres no río Bagmati, non é que sea agradable, pero é interesante. Ou tomarse un lassi, todo o que é o budismo tibetano en Katmandú, eso pode facer unha persona de 70 anos. O que non pode é escalar o Everest, ou irse a facer un trekking, pero pode facelo. Outro tema que che teño que preguntar, claro, estará a xente escoitando e dirá, sí, podemos facer... O tema dos cartos. Claro. O tema dos cartos é o tema das prioridades. Eu teño un coche vello. Mira, eu no instituto onde traballaba tiña un compañeiro que era bastante viaxeiro e tiña un coche destartalado. Os chavales se escojonaban de risa, porque nesta zona non é en Redondela, non quero dicir onde, pero nesa zona hai moita cuestión dos rallies, de ter cochazos e tal. Entón burlábanse do compañeiro que tiña un 4 latas. E decía yo, petit papán, de que te ríes do profe este que ten un 4 latas? Este 4 latas andou polo deserto do Sáhara, porque ele baixara por Mauritania hasta casi Senegal. E tío, mellor, o teu pai, o teu papá, o mellor ten un cochazo de puta madre, ou, perdón pola expresión, ten un cochazo e o mellor é para ir 5 kilómetros todos os días. Entón, prioridades. Se eu son un millonario, o mellor tería un bo coche. Pero para min a prioridade non é ter un gran coche para non ir a ningún lado. Prefiero ir moi lonxe e non ter un bo coche. Entón, o tema dos cartos para viaxar, hai viaxes a medida de... Home, non digo que todo o mundo, hai xente que ten hipotecas, eu entendo que hai moita xente que está pasando mal, non quero ser tan cínico, hai xente que está asfixiada económicamente, precarizada, ou que ten cargas familiares, ou que ten hipotecas, de acordo, pero habendo tamén hai xente que pode ter unha certa folgura, e o mellor preferirse todos os anos a Santo Domingo, a que lle poñan unha pulserita, oye, pois se disfrutan así, pero é unha pena, porque van a estar mesturados con outros cantos guiris, nunha piscina con todo incluído, e van a volver aquí, pois para iso é mellor que vayan, non sei, quero decir que cada un que vaya onde queira, pero pérdense moitas cousas. E os idiomas? O idioma era unha barreira que existiu. Claro, aquí arrastramos un pouco a iva do franquismo, non? De que se illou o Estado e moita xente non se manexa co inglés. Pero hai moitos sitios onde, por exemplo, ti vas a Estados Unidos, ti vas a Nueva York, eu teño unha amiga, que Bárbara, non sabe inglés, e tiña ocasión de ir a Nueva York, e dixen, vai que non che fai falta saber inglés. E non o creía, e foi. E me dixo, hostia, pero aquí non fai falta saber inglés. E que ti vas a Nueva York, un de cada 4 personas que veas pola rúa fala español. Xa por aspecto xa ves, son latinos. Un de cada 4. Non necesitas saber inglés en Nueva York. E se che digo Nueva York, digo che toda América, desde arriba a baixo. Os galegos temos todo Brasil, temos toda América Latina, temos por todos os lados. E depois que ademais os hispanos traballan pois nos sitios onde vas a comer a nivel popular, que se vas a unha hamburguesería, son todos hispanos. Como hai sitios que eu notei a dificultade, non? África francófona, non? Senegal, o Mali, Burkina Faso, son países francófonos, non? Ainda que teñen a lingua local, pero a lingua estatal é o francés. E aí notábame máis incómodo que en lugares onde se fala inglés. Pero é unha barreira que se pode, e ademais, últimamente, que eu non sei manexarme. Pero eu acabo de chegar agora, levo aquí un mes, estuve pola zona de Vietnam, ali falan ruso. Ruso en Vietnam? Perdón, en Vietnam non, en Uzbekistán. Estuve en Uzbekistán, falan ruso, manexan o cirílico e a lingua e tal, xa hai un turismo xa, bueno, incipiente e tal, e poñenche o móvil, falaslle tal, en inglés ou en castelán ou o que queiras, e lle aparece escrito no seu idioma. É dicir, que a barreira do idioma... Sí, Google Translate é fora. Tipo o móvil e lle dices a alguén... mira, ponme un plato de paella ou de pulpa feira. Google encargase do resto. E sale ali en chinés, tras. Sí, está claro. Digamos, sin tirar das tecnoloxías, non? E a cuestión do galego, que lle dicimos aqueles que pensan que o galego non vale para nada? O tema do galego, eu son dos que, como igual que había clásicos, Castelao e outros moitos que decían que o galego florece en Portugal, eu estou de acordo, con variantes fonéticas e dialectais e diferentes, eu aposto por unha escrita que se achegue ao portugués. E eu estuve en Mozambique, non nesta viaxe, pero noutra viaxe estuve en Mozambique, eu falaba galego cos mozambicanos. A mí parou a policía mozambicana, a mí xa me dixeran, crucei desde Sudáfrica con un coche alugado. Cuidado que a policía mozambicana te van a multar, me decían, te van a joder en canto te vexan, me decían os de Sudáfrica. Tuve que pagar un plus por levar o coche a outra fronteira. E, efectivamente, chegando a Maputo, xa unha patrulla da policía mozambicana xa fai así co dedo de que aparcara na beira rúa. Aparco o coche, xa chegan, piden os papéis, o seguro, todo estaba ben, e xa eles o que querían era pasta.
Dice, você debía coñecer que para aparcar teñen que estar os dous pilotos as dúas luces. Eu puxera unha. Bueno, tuve que darlle aí unha calderilla, os meticais e marcharon. Pero ao principio me dixeron, você fala portugués. E dixen, eu moro na Galiza, perto de Portugal e tal igual. Eles non saben onde está Galiza nin Portugal. Casi nin Portugal. Pero non saben nin o que é Portugal. Pero quero decir que eu entendínme, non evitei a multa, pero sí que falei en galego. En Brasil tamén, mesmo en Namibia. En Namibia se independizou de Suráfrica, o SWAPO, Southwest African Organization, tiñan as bases guerrilleiras en Angola. Entón moitos sabían falar portugués. Outros foron entrenados por cubanos, sabían español. Temos un idioma que é internacional. O galego co portugués abre moitas portas. E depois co castelán, é dicir, penso que non hai problema para non eso. Non hai problema ningún. E temos que poñer en valor, porque quen lle dera cataláns e vascos que tuveran un idioma que lles abrira portas como é o galego. Porque pasa que a xente non acaba de entender a importancia que ten a nosa lingua, non? Vamos ir xa acabando, temos por aquí a Augusto Fontán, ao que me gustaría preguntar un pouco para os ouvintes, que mellor que un amigo, non? Para falar de ti. Quen é este tal Foni Díaz, este aventureiro? Un pouco coméntanos quen é esta figura do galeguismo tan internacional, tan viaxeiro, e non sei se tes por aí algún poemiño ou algo que queiras ler. Bueno, ante todo, boa tarde a ti e a teu compañeiro e a tua audiencia. Bueno, un pouco podo decir, porque non son unha persona así tan ducha no falar así pero bueno, de Foni podo decir que o coñecín a finales dos anos 80 e que até o día de hoxe cheguei á conclusión que é unha persoa en principio boa e xenerosa, se acorda de todo o mundo, porque non é solo que non é pouco, porque non é solo viaxar, aparte dun traballo que ten, que el non é moi dado a publicitalo, que é un traballo en fotografía impresionante, eu sou unha persona moi admiradora das artes, e eu sei que ten un traballo, pero ora expón de vez en cando algunha foto, pero que nunca se dedica a eso, e ten un gran arquivo e unhas fotos de todo o mundo impresionantes. Que vas facer con esas fotos? Perdón, Augusto. Bueno, pois son un pouco recortes da memoria para un ter eses recordos. Veremos dentro... Eu non sei de fotografía, pero sabes que hai sitios que é raro que xe saia mal unha foto cando o sitio é o que é. Veremos dentro de 50 anos, cando xa non esteas, ou 60, porque vas durar mínimo 110. Eu vou estar aquí. Veremos unha exposición en Pontevedra a teu nome? Fixen algunha, un pouco así a nivel casi, digamos, local e tal, sí, fixen algunha en Redondela e en Pontevedra en algún sitio, algunhas que, porque Fontán tamén é pintor e fixo exposicións de cadros e fixemos algunha conxunta, sí, en ese sentido, sí, pero vamos, non aspiro... Sí, Augusto, dicías. Bueno, pois, o que tiña que destacar un pouquiño, a miñas cousas que me interesa destacar del son as seguintes, que é unha persoa firme nos seus ideais, nestes tempos que corren, porque eu xa teño 70 anos e tal, tamén me gustaría destacar a súa boa educación, que non hai moito na xente, ou polo menos a min me parece, e que é unha persoa fiel a seus ideais, é unha persoa independentista, nacionalista, e que o leva demostrado durante todos estes anos, desde os anos 80. Depois me son a él, pois, distintas colaboracións en distintas asociacións. El formou parte de unha asociación que tamén estuve moitísimos anos, que era a Asociación Amigos da Cultura, non sei se vos sona, é unha asociación histórica do nacionalismo que hai en Pontevedra, que formaba parte do Frente Cultural á morte de Franco, pois estaba... o Alexandre Bóveda en Ourense, estaba o Eixo, estaban o Galo, todas estas asociacións históricas, e en Amigos da Cultura era que estaba en Pontevedra, formou parte deso. Logo, cando a posterior, fai uns anos, houve un resurdir da xuventude en canto a centros sociais e a unha nova regeneración e lanzamento do que era a cultura nacionalista, e Pontevedra pois foi unha das persoas fundamentales do Revira, que era un local incipiente daquela, hoxe se chama a Pedreira. Fan unha labor moi importante da cultura en Pontevedra, digamos que é un oasis en Pontevedra, con todo o facherío que sempre hubo en Pontevedra, e destacar del, pois eso, que é unha persoa que aparte ten moitos amigos que o queren, é unha persona querida, que iso tamén é importante, porque non todo o mundo sempre hai amigos e enemigos e tal, pero Foni é unha persona querida en Pontevedra,
E que decir máis? Pois non sei, eu sou unha persona que lle estou moi agradecida porque sempre foi unha persoa en positivo conmigo, con calquer traballo ou calquer exposición que fixen ou calquer tema, o sea que iso xa é unha cuestión miña personal, pero tamén me gustaría manifestalo. Normalmente tes amigos ou tes camaradas, que é unha cousa diferente, pero persoas as que teñaslle un cariño especial, que eu lle teño, e un respeto especial, pois hai poucas, tampouco hai moitas, se contan polos dedos. Entonces non é porque este Lora Quitiante ni nada, pero valorar na súa xustiza o personaxe que truxéchedes. O difícil que é falar sempre dun... Se apago os viños eu, Digo que o difícil que é sempre falar de outras persoas non é nada fácil, aínda máis dicirlo na cara. Claro. Non sei se o antipoeta nos ten que... No, bueno, isto é unha cousa, eu sou unha persoa moi tímida, entonces o Foni me dixo que truxera algún libro por si coincidía, no? Que vos me podíades decir, bueno, pues recita un poema ou tal. Coincide, se queres. Bueno, pois eu moi agradecido, vamos a ver, quería explicar un pouco o tema. O que fago eu antipoesía, no? Normalmente a xente, incluso poetas tamén incluyo nesto, normalmente desconocen que exista antipoesía. A antipoesía é da época dos gregos. O que máis sacou, digamos, da súa oscuridade foi o irmán de Violeta Parra. Supoño que sabes quen foi Violeta Parra, e o irmán Parra, non? Pero hai antipoetas moi importantes, como o francés de Pichelet, ou cantantes moi importantes como Brassens. Hai unha serie de persoas que se apartaron en un momento moi determinado da poesía esa que era como un corsé, ¿no? La flor es bella, e logo buscabas yo que coincidira a métrica e todo eso. A antipoesía non respeta a métrica, non vai por ningún dos camiños que vai a poesía, pero que si reivindica é unha ser crítica e sobre todo reivindicativa do que sucede no momento en que o antipoeta vive, no? Incluso tamén a antipoesía pode facerse antipoemas de cousas pasadas. Por exemplo, eu, o que se me permites logo ler un poema, un antipoema... Se tes un antipoema de viaxes sería ideal. No, sí, pero non teño porque eu sou unha persoa que non viaxo. Son moi paleto, o sea, eu salín de Pontevedra unha vez a Argentina e outra a Ibiza. E nada máis. Na época dos hippies e depois en Argentina a visitar un amigo. No, o resto non me... Xa fixeche máis que a media, Augusto. Entonces, que a media saiu para comprar o Eroski ou ir ao bar da esquina da plaza. Joder, pois é moi mal, que iso viaxar. A mí me dá moita envexa sana o Foni, porque eu tamén son un amante profundo teño varios libros de África, e nunca pude visitala, non? E, bueno, ahora xa teño 70 anos e tamén ando un pouco daquela forma da saúde e non me animo ainda a tal. Pero o que se quería aproveitar o momento para o seguinte, mira, eu levo cando tomei conciencia nacionalista foi nos anos 70, non? 70 e pico. Bueno, pois dos 70 e pico, digamos que pasei a clases pasivas, ahora ao cumplir os 70 dixen, se acabou ir buscando outros compañeiros, non que me haya rendido, non me rendi. Pero sempre escoitei que o pobo galego que era un pobo domesticado, dócil, sempre o escoito, e ainda moitas veces. E en cambio non estou de acordo, porque eu penso que o pobo galego é tan digno, que de cando en vez se suele levantar por cousas moi xustas. No caso último, Altri, non? Ora se está movendo unha cantidad de xente, xa estamos un pouquiño máis politizados que dos anos 70 e tal. E entón este poema é do 2006, pero é dunha loita, digamos que tamén histórica, que sucedeu nesta época, e é que lembrando a Baldaio, sabes? En Baldaio foi unha loita como foron as encrobas e como supoño que se isto vai para adiante, o de Altri vai a ser unha cousa de unha importancia fora do contexto histórico de antes, pois agora vai ser moi importante, non? Entón, se me permites, é moi cortiño. Que mellor maneira de acabar cun poema de Augusto Fontán. E reivindicar eso, que o povo galego, pois eso de que estamos domesticados e tal, é mentira, vale? Entón, di así, lembrando a Baldaio: tellados, tellas
e fume sobre as nosas cabezas, e nas maus afiados aguillóns de toxo. E na toixeira guardachuvas como espadas susurranlle as campás, a planicia e aos lugares. Luares que reflectense nos eidos onde latexa a vida, do mencer, nos 1000 corpos amendoados das mulleres de Baldallo, de mouros guardachuvas as súas mans de puños armadas, contra a represión dos chopos e as frentes de couro envernizado, as fouciñas afiadas e nas maus puños e isadas feitas guardachuvas na multiplicación das mapoulas que de súpito susurrarán o medo dos gardas ao Baldallo libre das campás proletarias. Moi ben, pois fantástico poema pola loita, como ben dis, de naquel momento de Baldallo, hoxe en día tamén de Altri. Tuvemos o gusto tamén de facer un par de programas sobre Altri, estamos moi pendentes tamén da actualidade política. Hoxe tocou, eso sí, falar un pouquiño máis a modo lúdico de aventura, a pesar de que as dúas persoas que temos hoxe aquí no estudio están moi comprometidas pois un pouco co pobo, ca cultura e ca nosa singularidade. Non sei se tens algunha cousiña para pechar, Foni, foi un placer. Pois igualmente, decir, para mí é un placer, encantado de estar aquí, e moitas grazas. Até cando que irades, Augusto, obrigado. Unha maravilla, obrigado. O teu poema, a túa sabiduría, o teu tempo, graciñas aos dous, obrigadísimo. Hoxe imos marchar cun tema de Fausto, do cantautor portugués que acaba de finar, acaba de morrer, cun tema que se chama Rosalinda. Recordade que estamos no correo, se tendes calquera cousiña, galiportuspodcast@gmail.com, para os que esteades na contorna 107.2 da FM, Radio Ariz, sempre aí no ámbito municipal, comarcal. Os sábados hai o programa de 12 a 1, a redifusión os sábados a noite ás 10 e os luns ás 6 da tarde. Se vos coincide que estades como Foni en Uganda, en Chile, ou no Xapón, ou nas cataratas do Iguazú, ou alá cos Masais Maras, fantásticamente podedes tirar desta maravilla que lle chaman globalización, no seu sentido máis boa, e cun pouquiño de retranca, e ir a iVoox, Spotify, Apple Podcast e Pod Galego, aí está o Galiportus, e podernos seguir tamén nas redes, comentar o que queirades en Facebook, en Instagram e en Twitter. Como digo, foi unha maravilla tervos hoxe aquí. Eu sentínme moi cómodo, e a entrevista, bueno, pues, unha gran profesionalidade, e isto é como estar na casa, vamos. Unha maravilla, a túa experiencia e a túa lección de vida, Foni, aquí co teu amigo e as palabras fantásticas de Augusto. Obrigado. Como digo, marchamos con tema de Fausto, con esa Rosalinda do álbum Atrás dos tempos, veñen os tempos. Xustamente, que mellor título para acabar que o gallá, que detrás dos tempos, de tanto viaxe, tanta lección vital, que aínda sigan chegando máis viaxes e máis vidas. Claro que sí. Chao, obrigado. Se tu fores ver o mar, cuidado, não te descaia o teu pé de catrai em óleo sujo à beira-mar. Cuidado, não te descaia o teu pé de catrai em óleo sujo à beira-mar. A branca areia de ontem está cheinha de alcatrão. As dunas de vento batidas são de plástico e carvão. Cheiram mal como avenidas, vieram para aqui fugidas, a lama a putrefação. As aves já voam feridas e outras caem ao chão. Mas na verdade, Rosalinda, nas fábricas que ali vês, o operário respira ainda, envenenado a desmaiar, o que mais há, gastar ideias. Pois os que mandam no mundo só vivem querendo ganhar, mesmo matando aquele que morrendo vive a trabalhar. Tem cuidado,
linda, se tu fores à praia, se tu fores ver o mar, cuidado, não te descaia o teu pé de catraia em óleo sujo à beira-mar. Cuidado, não te descaia o teu pé de catraia em óleo sujo à beira-mar. E em Ferrela para Peniche vão fazer uma central que para alguns é nuclear, mas para muitos é mortal. Os peixes hão de vir à mão, um doente, outro sem vida, não tem vida o pescador. Morre o sábio e o salmão, isto é civilização. Assim falou um senhor, tem cuidado, Rosa linda, se tu fores à praia, se tu fores ver o mar, cuidado, não te descaia o teu pé de catraia em óleo sujo à beira-mar. Cuidado, não te descaia o teu pé de catraia